Hola! Isto é un documentario sobre o entroido do Ulla, unha batalla, poesía, improvisación, dous cans e moitos pavos reais. Estamos en Vila de Cruces, no Illas Marco do Camballón, e isto vai a ser unha aventura. Estamos aquí, en Ponte Ledesma. Retrocedemos máis de 200 anos atrás. Aquí, nesta ponte, tivo lugar unha batalla entre o exército francés e o exército do povo galego, labregos e labregas contra o exército máis poderoso de Europa. O 9 de marzo de 1809, varios miles de combatentes do exército popular galego, formado pola maioría dos labregos e labregas de máis de 16 anos da comarca, enfrutáronse a máis de 1500 soldados franceses de infantaría, cabalaría e artillería. Eu chamo Ramón Iglesias Carlín. É o avó do meu avó. Lotou na batalla de Ponte Ledesma, chamábase Rodrigo. Foi meu pai que me contou. A historia dá uns 200 anos. Os franceses con arma de lume e os galegos con sachos. Fouses, rastrillos, paus, pedras. Conseguiron frenar a primeira oleada. Pola ponte non pasaron 3.000 persoas. Meu avó ten contado moitas veces pois a historia da ponte de Gres, da ponte romana de Ponte Ledesma. Sempre me decía que se produxera aí a batalla dos franceses, donde loitaban os franceses, a tropa napoleónica, cos galegos, e os galegos pois que conseguiran ganar a batalla. Había tamén outra parte donde me decía que en Cira que hai un prado donde se xuntan o río Ulla que baixa hacia baixo e o río Deza que sube hacia arriba. Aí donde se xuntan entre os dous ríos chamanlle as xuntas dos ríos. Pois decíame sempre que aí que foi donde houve a segunda e a última oleada francesa. Os franceses conseguiron pasar e onde se formou a batalla, onde morreron todos os franceses e moi poucos galegos morreron, xa que eles foron os que ganaron. E contábame sempre que o máis sonado e o que máis orgullo lle daba era que os franceses traían armas, viñan preparados a cabalo e os daqui pois loitaban a pé. E máis loitaban con armas, con paus e con apeiros de labranza que tiñan eles. Eu son Xulia, xenerala do exército de Merza. O entroido do Ulla é unha manifestación representada en verso. Este é un exemplo. Viva a nosa poesía e os camiños de cultura. Viva a festa e os xenerais e viva o entroido do Ulla. Posiblemente, a batalla de Ponte Ledesma foi a orixe do actual entroido dos xenerais da Ulla, onde os personaxes van vestidos con guerreiras, bicórnios, con plumas e ornamentos variados, a imitación dos soldados napoleónicos. Se vos fixades, os traxes das xeneralas e dos xenerais da Ulla parecense moito aos traxes do exército francés. Hola a todos, eu chamo María e son de Merza. Nesta parroquia é moi famoso o entroido ou carnaval. Nesta parroquia hai uns personaxes moi importantes que son os xenerais do Ulla, que son os máis interesantes. E levan uns gorros feitos con plumas de pavos reais. Aquí estamos con este fermoso pavo real que, unha vez que lle caen esas fermosas plumas, recóllense e con esas plumas fanse os gorros dos xenerais. As plumas utilizanse na nosa comarca como un elemento fundamental do noso patrimonio cultural, a decoración dos chapeus dos xenerais do Ulla. A variedade máis habitual no Deza é o pavón da India ou de peito azul. Ollo, as plumas para o traxe de xeneral nunca se arrincan ao animal, senón que se recollen ao caeren de forma natural. E dende cando se fai un toido e por qué? Pois temos datos desde que no 1920 empezaran a facer o entroido aquí en Merza. Hai documentos escritos, pero hai oral no 1913, aínda que houve un parón que veu a Guerra Civil Española entre o ano 1936 e 1939, houve un pequeno parón. Pero dende esas, constanos que o entroido de Merza nunca se deixou de celebrar.
Por que se creou a asociación? Isto axuda a que siga viva a tradición? Pois a asociación fundouse no 2005, construíuse a Asociación Vello dos Cornos, e o que queremos conseguir mediante eso é que reunimos unhas persoas que levamos esta asociación e contribuímos a que os traxes, todo o que a nivel versos e todo, non morra, porque se non tes unha asociación é difícil de que perdure a tradición, inda que a tradición haia no povo, a asociación pois, involucra máis a xente e a xente sabe que a asociación é a que fai o entroido. Por que ar xeneral? Sobes un xeneral porque meus pais e meus avós xeren desde pequenos. Meu avó foi xeneral, meu bisavó foi xeneral e meu pai foi xeneral. E ao final, pois, tuve que saleu tamén porque me convenceron. E tamén me gustaba desde pequeno, para mí o que máis importante é da máscara e o general. Que é o que máis te gusta? Bueno, me gusta ser general e, como te comentaba antes, que para mí é o máis vistoso da máscara. Esos traxes, os tricórnios, entrando no cabalo, ao final faste ver moito máis. Me gusta me facer ver. Preparaste moito para ser general? Pois preparar como tal, os versos, dánolos, depende de como lle veña o ano, dous meses, un mes antes, semanas, depende, memorízalos, vais ensaiar ao mellor tres veces á semana, como dúas, como ninguna, despois o día antes preparas todo en sillas, pós tricórnios, pós traxes, mallas, botas, o día seguinte falo o recorrido, antes de entrar ao campo da festa, vestirse e nada máis. E agora vou falar de poesía. Sí, porque a poesía é moi importante. Os xenerais do Ulla simulaban unha batalla, mais unha batalla en verso. En tempos, os versos eran improvisados, como a regueifa. E sabedes que o meu avó, bisavó, foi un deses que improvisaban as súas coplas dos xenerais. Aí vos vai un vídeo. Era para preguntarse se antes, cando ti eras pequeno, ou cando eras mozo, se... Cando era un pequeno? Era líase tamén por un papel, cando os xenerais? Non, se todo de memoria. De memoria? Líase o papel, pero despois, sí, ali non miras por papel. Ah. Así que queres saber, pois, vou te dicir unha, a ver se era. Ai que lembro de Pepiño, que li un Mateu, de San Martín, que son 15, mira que listo sou meu. Fixeche unha pregunta que me dá que presumir, de San Martín, que son 14, non me deixe de mentir. Pois eu ainda non me escapo, ainda que caen centellas, eita de levar de rastro collido por as cabellas. Agora vou vos presentar dúas persoas especiais do exército francés que dirixían as tropas contra o povo galego en 1809. Este chamase Jean-Dieu Soult e este é Michel Ney. Estes generais comandaban os máis de 50.000 soldados franceses que ocuparon a Galiza a principios do século XIX. Desde aquela, milleiros de cans recibiron os nomes dos generais franceses Soult e Ney. Desde o Instituto activamos unha investigación na busca de cans cos nomes de Soult e Ney. Buscamos nos coles e institutos das cruces, a Estrada, Silleda, a Bandeira, Touro, Vedra, Teo, Boqueixón e Compostela, a ver se aparecían cans con eses nomes, Soult e Ney. O primeiro que apareceu foi un Soult de San Tomé de Obra, do que informou Hugo, alumno do Cipser de Iriños. Pouco despois apareceu un Ney en Salgueiros, tamén nas cruces. Cibrán, da Estrada, enviou fotos de outro Soult. E en Oca apareceu outro Ney, e grazas a Eleonora, profesora no Milladoiro, soubemos que nunha familia de cambados bautizan os seus cans como Soult e Ney desde que teñen lembranza. E logo, a través das redes sociais, chegaron máis fotografías. Hola, eu chamo-me Cibrán e el Ney, eu teño 15 anos, el 2, vivimos nunha aldea do Concello da Estrada chamado Berres, a raza deste can é un Border Collie, en teoría, a raza de can máis inteligente do mundo. Este can chamase así xa que meu pai decidiu poñer este nome porque o meu bisavó tiña un can que se chamaba así e xa que era moi habitual na aldea na que vivimos e decidiu lle facer como unha especie de homenaxe. Hola, chamo-me Antonio, son do lugar da Mera de Silleda, da parroquia de Silleda. Empecé a cazar con 15 anos xa con permiso de armas, porque respondeu meu pai por min. É de acordo, me da casa,
que me criei ainda hasta certo tempo com o meu bisavó, com o meu avô e mais com o meu pai. E sempre tiveram algum cão que lhe chamavam Ney. Curiosamente, não sei o porquê, que antes havia perdizes e agora já não as hai, quase todos os cães que chamavam Ney eram próprios para cazar nas perdizes, a parte de outras coisas, mas normalmente era assim. Outra das pegadas que deixou aqui a Batalla de Pontevedra, a parte do nome dos cães e do entroido da ulla, é a que podemos encontrar na toponímia, na língua e na tradición oral. A través destes tres elementos podemos dar con lugares, sitios arqueolóxicos históricamente importantes, como aquela zona de bosque máis clariña na que está situado o Monte dos Franceses, un lugar onde se supón que o exército galo situou os seus canóns para atacar tanto a primeira como a segunda liña de defensa da Xunta de Trasdeza. Unha vez cruzado o río Ulla, na marxe esquerda, tamén podemos encontrar o chamado Francés, un monte polo cal se supón que posou o exército para atacar e flanquear esta primeira liña de defensa para que a Xunta de Trasdeza se retrotraera a Ponte Cira. E xa chegamos ao final. Alto, alto, quen vive? Vivo o entroido e vivan os xenerais da Ulla! Viva! Vivan todos os cas que se chamen Surenei! Viva! Viva a vitória dos galegos e galegas na batalla de Pontevedra! Viva! Vivan as orellas e as filloas! Viva! Vivan os pavos reis que nos dan plumas! Viva! Viva a festa de Geifei e lingua galega! Viva! E xa sabes que polo pan bailo canda, lle duro mai pan, parra papo pam pam, parra papo pam pam, anádame máis pan, que xa sabes que polo pan bailo ca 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 ca.